Obradoiro volveu perder, neste caso ante o Gran Canaria no Sar, e segue moi preto dos postos de descenso. Ademais, atención, Moncho Fernández perde a Wasinski para o que queda de temporada por unha rotura de tendóns. O conxunto santiagués estivo moi fallón durante todo o partido, a pesar de comezar por encima no marcador durante boa parte do primeiro cuarto, sendo moi intensos en defensa e realizando unha boa selección de tiro. Un par de triplas do estadounidense Alec Brown e o traballo de Caloiaro na pintura facían crer ao Fontes do Sar. Mas aos tempos foron chegados e o Gran Canaria demostrou a súa gran versatilidade, un gran xogo dentro fora, movendo a bola abaixo a dirección de Pangos e Albert Oliver e coa boa aportación de todos os xogadores. Por se fose pouco, a estrela do Obradoiro, Adam Wasinski, lesionábase ao comezar o terceiro período cun corte no pulso. Nada puido arranxar o adestrador Moncho Fernández desde o banquillo ante o que a onceava derrota en 12 partidos. Preparamos para o seguinte partido e seguirás hasta o final sabendo que va a ser moi duro e moi duro e moi duro e é o que tendremos que hacer, afrontar el camino que nos queda con a maior entereza e fuerza posible. 68-80 final é o Obradoiro que se mete en problemas nunha zona baixa moi igual. Just keep working. Debemos seguir traballando, seguir mellorando e fixarnos máis en cuestións como rebote. Acabou a temporada para Adam Wasinski. O aleiro do Obradoiro esnaquizou a man esquerda en pleno partido, onde foi intervido pola rotura de dous tendóns. O polaco saiu sangrando do Sar. Feriuse cando correu a recuperar un balón tras un rebote. Wasinski meteu a man baixo os monitores da publicidade. Este momento, Wasinski era a xornada pasada o máximo anotador da ACB, un xogador clave no Obradoiro. Por riba, os santiagueses perderon o partido contra o Gran Canaria. Permanencia complícase un pouco máis.